profesor Valeria. Vamos a presentar las previsiones del tiempo en Ares. Nos próximos días teremos céus con nubes e claros en xeral, ainda que ocasionalmente terán moito nublados. Aguárdanse precipitacións todos os días. As temperaturas serán normais para esta época do ano, con mínimas e mudanzas, ainda que oscilarán en máxima subida moderada. No referido ano, da cualidade do ar manterase admisible en xeral. En medio prazo, o vento componente oeste chegará humidade que, junto con a estrada de alguna frente, nos deixará uns días con nubes e alta probabilidade de xuva, sobre todo a franxa atlántica, e temperaturas un pouco máis suaves. Até logo.